Vamos a corregir o primeiro exercicio do examen. Había que calcular os valores de A e B para que A menos 1 coincida con a trasposta. Bueno, utilizando a definición de matriz inversa, é dicir, que A por A menos 1 ten que dar a matriz identidade. Isto significa que A, como a matriz inversa me dicen que coincide coa trasposta, pois entón A por a trasposta ten que ser igual á matriz identidade, de orden 3, claro. Entón, aplicamos isto, sustituímos A 0, 0, B1, 0, 0, 0, 1, multiplicado pola súa trasposta, ponemos as filas como columnas, A0, 0, B1, 0, 0, 0, 1. Isto ten que dar a matriz identidade de orden 3. Facemos o produto, pois queda que A cuadrado por aquí, A por B, máis 0, máis 0, aquí dá todo 0. Vamos coa segunda fila, B por A B, B por B máis 1, B cuadrado máis 1, aquí dá 0, isto dá 0, isto dá 0, isto dá 1. Isto ten que ser igual a matriz identidade, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Entón, como estas matrices son iguales, os seus elementos teñen que ser iguales, de aquí sacamos que A cuadrada igual a 1, A por B vale 0, do resto 0 igual a 0 non sacamos nada, A por B igual a 0 xa está, B cuadrado máis 1 igual a 1, e o resto queda 0 igual a 0 e 1 igual a 1. Bueno, por destas tres ecuacións, despexamos na primeira A, se A cuadrada igual a 1, pois A ten que ser máis menos 1, de a terceira sacamos que B cuadrada igual a 0, o que significa que B ten que ser 0, e vamos a comprobar que significa do medio, ten que se verificar as tres ecuacións. Como A vale máis menos 1 por B que vale 0, bueno, poñer así, isto dá 0, se cumple. Entón, xa temos os resultados de A, que poden ser máis menos 1, e B, que vai a valer 0. E temos resolto o primeiro exercicio. Vamos agora polo segundo exercicio. Bueno, no primeiro apartado, moi simple, simplemente se trata de averiguar os valores de M para que a matriz sexa regular. Que sexa regular, pois equivale a que o seu determinante vale distinto de 0 ou que é o mismo que ten inversa. Bueno, pois calculamos o determinante de A, que vale menos 2 máis 0 menos M cuadrado. Ahora restando quedaría menos 2m menos m é 0. Isto me vai dar menos m cuadrado menos 3m e menos 2. Para que isto valga 0, isto dá 0, pois multiplico por menos 1 para que sea máis fácil todo. Entonces calculamos m, ecuación de grado 2, menos 3, máis menos, a raíz cuadrada, b cuadrado, 9, menos 4 por 1 e por 2, menos 8, partido por 2 por 1. Isto me dá menos 3, máis menos, queda a raíz de 1 que vale 1, entre 2, e temos os dos resultados. Menos 3 e menos 1, menos 4, menos 4 entre 2, menos 2. Menos 3 máis 1, menos 2, menos 2 entre 2, menos 1. Entón, si m é distinto de menos 2 e m
é distinto de menos 1, o determinante de A vale distinto de 0, o que significa que A é regular. Temos resuelto a primeira parte. Vamos pola segunda, que me dice que si b cuadrado é igual a b máis i, entón b é regular. Que b sexa regular significa que o seu determinante é distinto de 0, ou tamén que ten matriz inversa. Isto é máis fácil de probar, que ten unha matriz inversa, porque simplemente facendo isto, como b cuadrado é igual a b máis i, se xuntamos as b's, b cuadrado menos b me dá i. E como a primeira parte podemos obter como un produto de b por b menos i, entonces, que significa isto? Temos dúas matrices e o seu produto me dá a matriz identidade. Eso significa que unha é a matriz inversa da outra. Se aquí temos b, significa que esta é a inversa de b. Entonces, acabamos de probar que b ten inversa, co cal é unha matriz regular. Tamén poderíamos, se non nos damos conta desto, tamén poderíamos pensarlo de outra forma, que probando que o seu determinante é distinto de 0. Como b por b menos i me dá a matriz identidade, o determinante da primeira matriz coincide co determinante da segunda matriz, o determinante da identidade sempre vale 1 para calquera orden. Agora, aquí temos o determinante dun produto que coincide co produto dos determinantes. Isto vale 1. Para que un produto me dé 1, que significa? Que ningún pode ser 0, porque se algunha fora 0, o produto non pode ser 1. Pois daqui obtemos que o determinante de b é distinto de 0, o que significa que b é regular. Tamén aquí obtemos que b menos 1 é distinto de 0, pero bueno, isto non nos dice nada. Estaría resolto esta parte do exercicio. E agora nos quedaría o último apartado, que si m é unha matriz de orden 2 que cumple que 2m cuadrado igual a m, pois temos que calcular todos os posibles valores do determinante de m. Bueno, pois sabemos que a matriz M, que é de orden 2, coincide con 2 por m cuadrado. Pois entón, para calcular o determinante de m, pois o determinante de m coincide co determinante da outra matriz, 2m cuadrado. Aplicando as propiedades dos determinantes, isto é 2 elevado ao orden da matriz, que é 2, polo determinante desta matriz m cuadrado. Ahora, m cuadrado é un produto de dúas matrices. Aplicando as propiedades dos determinantes, pois isto será 2 ao cuadrado determinante de m por determinante de m. É dicir, estamos dicindo que o determinante de m é igual a 4 veces o determinante de m ao cuadrado. Esta é unha ecuación de grado 2. 4 por determinante de m ao cuadrado, esta é a incógnita, o determinante de m, menos determinante de m ten que valer 0. Sacamos factor común, determinante de m que multiplica a 4 determinante de m menos 1, isto ten que valer 0. Resolvemos a ecuación, ou ben determinante vale 0 ou
4 polo determinante de m menos 1 ten que valer 0. E daqui obtemos que o determinante de m é igual a 1 partido por 4. Eso. Vamos a continuar agora co exercicio número 3. Me preguntan unha matriz simétrica de orden 2. Que significa que sea simétrica? Pois que ten que ser desta forma. A, A, B, elemento x1, 2 ten que coincidir co elemento x2, 1 da matriz x. Aquí será C, non ten por que ser igual ao resto. Esta matriz simétrica de orden 2 multiplicada pola matriz 1, 1, columna me ten que dar a matriz columna 3, 5. Facemos o produto. A por 1 máis B por 1 me queda A máis B. B por 1 máis C por 1, B máis C. Isto ten que ser igual a 3, 5. Daqui obteño que A máis B é igual a 3. E que B máis C é igual a 5. Agora, que significa que o determinante da matriz 3x... Quen é a matriz 3x? Pois a matriz 3x, o seu determinante será o determinante de 3a, 3b, 3b, 3c. Este determinante que vale 9ac menos 9b cuadrado ten que ser igual a menos 9. Me están dicindo como dato. Simplifico esta ecuación porque todo está multiplicado por 9. Me quedaría así. AC menos b cuadrado igual a menos 1. Ahora temos que resolver o sistema formado por estas tres ecuacións. Si na primeira despexo A, por exemplo, igual a 3 menos b, na segunda despexo C, que será igual a 5 menos b, ao sustituir na terceira ecuación me queda todo en función de b. 3 menos b por 5, vamos a por 5 menos b, menos b cuadrado, ten que dar menos 1. Fago os paréntesis, 15 menos 3b menos 5b máis b cuadrado. Ahora ben, menos b cuadrado igual a menos 1. Estos dos b's cuadrados se eliminan e me quedará menos 8b igual a menos 1 menos 15, que vale menos 16. Menos 8b igual a menos 16, pues logo b vale 2. Bueno, ahora como temos b, pues sustituimos arriba e me quedará que A vale 3 menos 2, é dicir 1, e C vale 5 menos 2, é dicir 3. Logo a matriz X que estábamos buscando, pues será A vale 1, B vale 2, e C vale 3. Esta será a matriz que me preguntaban. No exercicio 4 temos que discutir este sistema según os valores do parámetro m. Entón escribimos a matriz asociada, que vai ser m1 menos 2, 0, 1, 1, 1, 0, 1 menos 1, 1, m. Entón vamos a calcular o determinante de m esta matriz, e todo é a matriz m+. O determinante de m vai ser m máis 1 máis 2 máis 2 máis m e menos 1. Isto vai dar 2m máis 4. Este determinante vale 0 si e solo si
m é igual a menos 2. Entón, si m é distinto de menos 2, isto significa que o determinante de m é distinto de 0. Eso significa que temos un menor de orden 3 distinto de 0, é dicir, rango de m vale 3. Vai coincidir co rango de m+, xa que non pode ser maior, e vai coincidir co número de incógnitas. Entón, polo teorema de Roche-Frobenius, temos un sistema compatible determinado. Vamos a ver que pasa agora no caso de que m valga menos 2. Entón, sustituimos m por menos 2 e o sistema queda desta maneira. Menos 2, 1, menos 2, 0, 1, 1, 1, 0, 1, menos 1, 1, menos 2. Sabemos que para m igual a menos 2, m non pode ter, a matriz m non pode ter rango 2, pero vamos a ver, perdón, non pode ter rango 3, vamos a ver se pode ter rango 2. Vou a considerar este determinante, menos 2, 1, 1, 1, isto dá menos 2 menos 1 igual a menos 3, dá distinto de 0, o que significa que o rango de m matriz vale 2. Vamos ver agora cal é o rango de m+. Entón, engadimos a terceira fila e a última columna e temos o determinante menos 2, 1, 1, 1, 1, menos 1, 0, 0, menos 2. Isto vai ser 4 máis 0 máis 0, menos 0, menos 0 e máis 2. Isto dá 6, distinto de 0, o que significa que o rango de m+ vale 3, xa que temos un menor de orden 3 en a máis distinto de 0. Entonces, isto é distinto do rango de m, que era 2, temos un sistema incompatible aplicando o teorema de Roche-Frobenius. Vamos ahora coa segunda parte do problema número 4. Trátase de resolver si m vale 0 e m igual a menos 1. Ben, vamos a recordar a matriz A+, quedará desta maneira. Si m vale 0, 0, 1, menos 2, 0. 1, 1, 1, 0. 1, menos 1, 1, 0. Polo que vimos no apartado anterior, si m era distinto de menos 2, teníamos un sistema compatible determinado. Esto significa que tanto para m igual a 0 como para m igual a menos 1, que son distintos de menos 2, vamos a ter un sistema compatible determinado. Teníamos tamén que o determinante de A dependía de m e valía 2m máis 4. Entón, se agora m vale 0, si m vale 0, o determinante de A vale 4, e si m é igual a menos 1, o determinante de A vale menos 2 máis 4, 2. Bueno, vamos a ver. Para o caso m igual a 0,
Resulta que temos un sistema homoxéneo, porque todos os términos independentes valen cero. E como se trata dun sistema compatible determinado que ten única solución, e os sistemas homoxéneos sempre teñen a solución trivial como solución, esa solución vai ser a única. É dicir, x y z igual a 0, 0, 0, e témolo resolto. Para o caso m igual a menos 1, a matriz ampliada quedará desta forma. Menos 1, 1, menos 2, 0, 1, 1, 1, 0, 1, menos 1, 1, menos 1. Entón, volve a ser un sistema compatible determinado, podemos resolver por método de Cramer, que faremos así. A primeira incógnita x será a división determinante de a no denominador menos 1, 1, menos 2, 1, 1, 1, 1, menos 1, 1, que dixemos antes que valía 2. Arriba será o determinante de a no que sustituimos a primeira columna polos términos independientes. 0, 0, menos 1, 1, 1, menos 1, menos 2, 1, 1. Resolvemos este sistema, este determinante, e será diagonales que suman 0, 0, menos 1, as que restan, pois, menos 2, 0 e 0. Resultado, menos 3 medios. E, de forma análoga, determinante de a, menos 1, 1, menos 2, 1, 1, 1, 1, menos 1, 1. Arriba o determinante de a, menos 1, 1, 1. Pero sustituimos a segunda columna pola de términos independientes, 0, 0, menos 1, menos 2, 1, 1. Denominador 2, outra vez, e arriba no determinante vamos a ter 0, vamos a ter 2, 0, 0, menos 1 e 0. Resultado, 1 medio. E para calcular z, determinante de a no denominador, menos 1, 1, menos 2, 1, 1, 1, 1, menos 1, 1, que vale 2. E agora arriba cambiamos a terceira columna do determinante de a polos términos independientes. Calculamos este determinante, que dá 1, 0, 0, 0, 0, e máis 1. Resultado, 2 entre 2, 1. E temos a solución deste sistema. X y z igual a menos 3 medios, 1 medio, 1. E rematamos o exercicio número 4. Ben, agora para o exercicio número 5 nos piden o volumen do paralelepípedo que determinan pois estos 4 puntos. Recordamos que o volumen do paralelepípedo determinado por 3 puntos coincidía co produto mixto que determinan os 3 vectores que podemos formar con esos 4 puntos. Por exemplo, o vector AB, que será B menos A, 1, menos 1, menos 1, menos 2, 1, menos 3, menos 2. O vector AC, coordenadas C menos A,
2, 2, menos 1, vector AD, menos 1, 0 e 0. O volumen será entón produto mixto de 1 menos 2 menos 2, 2, 2 menos 1, menos 1, 0, 0, es decir, o determinante que forman estos tres vectores. Calculamos esto vai a ser 0, 0, menos 2, las que restan, menos 4, 0 e 0. Isto dá menos 6, danos negativo, pero recordamos a propiedade xeométrica, a interpretación xeométrica do produto mixto. O valor absoluto, ponemos un valor absoluto, do produto mixto coincide coa área do paralelogramo que determinan os tres vectores, é dicir, 6 unidades cúbicas, xa que é un volumen do paralelepípedo, non área do paralelogramo, volumen do paralelepípedo.